Bos días, son Breixo Maciel, usa o galego. Baixo o luar, tras esta lúa, paseniño dando paso, soa pola beira rúa, vou o meu. Hoxe hai brete en Vaya City, ten un ceo deseo, miro o ceo, A xente pasa o meu carón, alleos e automáticos na dirección, seguindo cada seu senlleiro, levando aquí dende o sol por espéranos toda unha noite máxica, imaginando a primeiro. Ninguén descansa aquí, todo segue esperto, cando espeta a alborada agora cada vez máis perto. Isto convertese no meu leito e repito por séptima vez, non teño flow, o que teño é xeito, Palpítame este peito, asexando a ría que me veu nacer, todo semella tan perfeito. Vou entre xoaniñas e sen irme daqui non podo evitar portar tanta morriña. Ai, non, unha noite máis nesta cidade, ai, non, perdémonos entre a densidade, ai, non, son momentos de non esquecer, ven, déixate caer mentres non chego a vencer. Ai, non, unha noite máis nesta cidade, ai, non, perdémonos entre a densidade, ai, non, son momentos de non esquecer, ven, déixate caer mentres non chego a vencer. Hello. Xa non es capaz mirar esta paisaxe na alboraxe, achache unha mensaxe escrita noutra identidade. Aballoucado xa almorzando as derradeiras estrelas que aboian no roxo atmosférico con claridade. Hai persoas a manchear rúas onde pódense oír sereas, e no mar vense as sereas, e ao lonxe un sereo cando se aclarece o ceo. O mesmo sitio coa mesma esencia de seu. Monumentos que semellan de papel, somos máis do que pintamos e que temos un aquel que, ai, os locais aspiran fume mentres luces da cidade xa semellan pagalumes. É que hai cousas que non teñen traducción, hai xeitos de falar que din mellor o que sentimos. Sacando a máis sincera expresión, se puidendo lanzar besos, hoxe lanzo agarimos. Ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos entre a densidade, ai non, son momentos de non esquecer, ven, déixate caer mentres non chego a vencer. Ai non, unha noite máis nesta cidade, ai non, perdémonos entre a densidade, ai non, son momentos de non esquecer, ven, déixate caer mentres non chego a vencer. Ai non. Mira ti, mira, mira será por mirar, mira será de esperar que o mundo xira, el non se sabe parar. Estou contenta de estar aquí, de ter o meu lar, o que me inspira é sei comunicar e entoléceme. Iso de que che conto todo o que é, ajá. Good, the one time I do give a box is all in it with aphrodisiacs that spread on food. You're looking on your lips like I'm a new recruit. Empty your pockets, get your girl new boots. Will you tickle my tonsils for a Prada suit? Shit is hanging from my necklace. I pulled up with a million trucks, looking, smelling, feeling like $1 million bucks. Pass the bottle, the heat is on. We in the huddle, all smoking that Cheech and Chong. What's wrong? The club and the moon is full, and I'm looking for a thick young lady to pull. One short shot way to get him out of them pants. Take note to the brand new dance like I'm serious, double dare. There's too many bitches, why these niggas wanna stir? Pat line up in here, nigga, this ain't no beer. I'm faded, yeah, faded. My nigga, I'm faded, faded, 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 faded. She knows my dick, she call that nigga Richard. Prior to me coming, I had to stick my thumb in her ass one time, smell my finger, coming. Higher than 100, she fit, I want it. Mais ou menos en que época, a ver. O 1979. Está cerca, está cerca. Está cerca, eh? O rap tamén destaca, que agora vais a pasar moi ben cando compoñamos algo, porque destaca pola liberdade de, aquí de estrutura, do estudo de versos, de rima, de vocabulario e sonoridade. A min, obviamente, me apasiona isto porque podes facer co rap, eres totalmente libre para facer o que queras, absolutamente. Facer un verso aí super rítmico e o seguinte facelo super melódico, xogar con iso, parar, soltar unha palabra, parar esa palabra, xogar con todo o vocabulario, con todas as palabras. Tes que ser consciente de que tes que ser, que te queres absolutamente libre. Si eres de verdad consciente de que eres libre, podes facer calquer cousa con rap, sea na lingua que sea, en galego, en castelán, en inglés, en francés, etc, etc. E o que é máis divertido de todo é a liberdade de vocabulario, que foi o que deu ao rap, digamos, ese impulsón para que se espallara polo mundo, e para que sea unha das músicas máis potentes no mundo. En Estados Unidos é a música que máis vende, que máis cartos xera e todo iso, que máis xente move. Aquí no, pero alí sí, e en moitos sitios do mundo sí. E a liberdade de vocabulario. O hip hop chegou nun momento, supuso unha cousa moi bonita, que foi que nas, digamos, nos ámbitos de miseria onde había gangs, no? Que eran as bandas que se pelexaban entre eles, había, digamos, moita delincuencia, moita violencia. A cultura hip hop supuso, digamos, apartar esa violencia para tratar as cousas de outra forma. Sabido isto que sabes moito, vamos a compoñer, non? Xa tes todo claro. Esta cosa aí tímida, eh? Bueno, a ver, os que escuiten rap, levanten a man. Vale, ok. A ver, para os que non escuiten rap. Por exemplo, neste pack, ¿no? O mirade igual, eh? Sí. Vamos a ver onde recaen os golpes fortes da música. Eu lle chamo golpes fortes onde facemos unha palmada, vale? Facemos así. Pois vou facer así, no? E dentro deste ritmo que vou estar eu marcando coas palmas, vou a meter esa estrofa. Vale. Ai, non, unha noite nesta cidade. Bueno, fixaros que sílabas cadran na palma, vale? Despois vou dicir. Ai, non, unha noite máis nesta cidade, ai, non, perdémonos contra a densidade, ai, non, son momentos de non esquecer, ver, déixate caer mentres te vas a convencer. Pois fixastes máis ou menos onde caía, non? Vale, primeiro verso, para mirar así un pouco como vai así, que non vai mal. Ai, non, unha noite máis nesta cidade. Aí hai dous, decidevos. No. Cidade. Cidade. Cidade non é unha sílaba. Mais. Mais, vale. Ok. Ai, non, perdémonos contra a densidade. No, no. Máis claro, que escoita así borroso. Non, está guai? En, por aí está ben. Ai, non, son momentos para non esquecer. Non, está claro? Te, está claro? Ben, déixate caer, mentres non che convencer. No, rap é o corista, vale? Que reforza as palabras do rap. Entonces, Ah, vale. Ah, vale. Lo que acaba de dicir Tónica. Por exemplo, digo, xa o ves, eu non chupo bolis. Entón, o eu non chupo bolis o facemos os dous, vale? Os dous, os tres, vale? Por exemplo, a ver, o primeiro verso. Va. Xa o ves, eu non chupo bolis. Eu non chupo bolis. No, sería ao mesmo tempo. Ah, vale. Vale. Sí, sentate. Sí que Estades aí. Xa o ves, eu non chupo bolis. Estou hasta as putas narices de esos putos bolis. Non penso na xente, teño poca mente e de falar contigo porque teño algo pendente. Ahora conseguiu. Entendido. Entendido. Xa o ves, eu non chupo bolis. Estou hasta as putas narices deses putos bolis. Non penso na xente, teño poca mente e de falar contigo porque teño algo pendente. Xa podes facer con base e todo, non? Sí. A ver, cuidado. Al grano, va, esto va al grano. A túa vida ou o que ti miras que pasa no teu entorno, algo que sucede, algo que te preocupa. A túa sociedade, a túa familia, a túa vida, non sei, as túas movidas, problemas cos teus pais, coa túa novia, o que sea. Ralladas de calquer tipo, da igual, lo que sea.